Moi boas, son Neumático e isto é Canles Cruzadas, un proxecto do YouTube en galego para dar a coñecer criadores de conteúdo e dinamizar o seu canal do YouTube. Hoxe estamos con Lilium. Hola, que tal? Hola. Vamos facerlle unha entrevista un pouco alrededor do seu canal de YouTube, referentes, os primeiros pasos. Non sei se queres ir xa para diante para comenzar a entrevista canto antes e facela así Variante. rápida, dinámica. Todo variante. En primeiro lugar, queríache preguntar alrededor de referentes que ti tiveses á hora de crear o teu canal ou de referentes en xeral. Para comezar, quería preguntarche antes de crear o teu canal que outros canais consumías. Esta pregunta creo que de feito fixérasme a ti cando fixéramos o especial de Sans subscripcións, creo que foras ti mesmo que me deixaras. O que contestara aí basicamente eu como primeiro referente así tive un canal de Pokémon castellano que é a día de hoxe dos máis grandes da comunidade, que se chama Carimero, que me inspirou muitísimo porque como que tiña un estilo de arte super atractivo e uns puntos de vista super diferentes, e iso que me chamou a min inicialmente, de dicir, tamén me gustaría dar as miñas opinións así no meu canal. É un tipo de vídeos bastante parecidos foi dunha youtuber de anime que tamén que me recomendara o algoritmo basicamente de cando sacara o seu primeiro vídeo, leva seguindo desde aquela, que se chama María Golondrina, que tamén é unha persoa LGBT do colectivo, e tamén ten moitas análises, así como que fixen eu do primeiro vídeo de Shingeki, pois de feito podo dicir que está bastante inspirado polo seu canal tamén, pois outros vídeos así de anime que eran tamén de como análises máis interesantes, que este anime ten 12 capítulos, é un gore e ten moi boa animación e xa está, chao. A ver se... Máis que unha ficha, non? Claro, Algo sí. máis en profundidade. Dentro deses canais, ou mesmo de outros, cal sería o canal, se só podes escoller un, que tú escollerías como referente, que tiñas ou que tes agora como referente? O primeiro que dixo de Carimero, que me parece unha persoa super interesante en canto aos seus puntos de vista, como edita os vídeos, por exemplo, gostaría de editar algo así tamén, pero non teño nin ese tempo nin eses recursos. Estamos no proceso. Sí. Falaches de canais, concretamente en Sí. Vou esperar porque hai unha moto aí, non sei se está entrando. Xa está, xa marchou. E claro, dentro destes referentes que falaches, estabas a falar todo de canais en castellano, se entendín ben. Tú antes vías YouTube en galego? Sí, eu acordo que por finais da ESO ou así, creo que isto é unha historia que lle vin a moita xente, comecei porque o algoritmo me recomendaba vídeos de Brais Doval, o Son Mario aquele, creo que esta é unha historia que ten todo o mundo en común, e a partir de aí sí que, pues, como que houve como un lapso de canais en galego que como que, bueno, sí, o Son Mario sí que continuaba, vio bastante, pero Brais Doval, por exemplo, deixaron, cando fora de que fora a TVG e todo isto. Hubo como un lapso aí en primeiro de carreira, e aí foi cando volvín a reenganchar, cando pouco despois fixen o canal e reenganchen. Como eu xa vexo demasiado YouTube de por sí, e vexo moitos canais en galego. E con quen reenganchache aí en primeiro de carreira? Non se me... Creo que foi un pouco como todo de golpe, non foi un canal que dixera vin este e acordame de que existía YouTube en galego e foi un pouco todo. Se coñecín o teu canal aí e desde aquela pois sí que se teño aí fichado. Pero eso, antes non o coñecía. Sinto. Foi culpa do algoritmo. Se non tería visto Culpa os do vídeos. algoritmo, por iso temos que coñecernos tamén en persoa. Sí, sí. Pasando a falar concretamente do teu canal, Lilium, que está moi guai porque traes ese conteúdo de anime, videoxogos, tamén falas de libros, máis que un conteúdo que tamén eu boto en falta no YouTube en galego, que sí que hai outros canais que falan de videoxogos, como Reconcho Gamer, mas en concreto tú, especializado en anime sobre todo, ou dame a sensación de que te centras moito niso, está moi guai que tamén exista. Como te decidiches a montar este canal? Basicamente era unha idea que máis ou menos xa tiña, como xe viña dicindo desde eso que vía os seus vídeos, dicía quero facer eso tamén, pasa que non me sentía capacitado, e fui dunha vez que, como xa sabera todo o mundo ou calquera que vai a for os primeiros vídeos, por xestionar un pouco o traballo, porque vía que ia ser moito, pois tiña un vídeo a medio editar e aí xa
de cando lexendara por primeira vez o meu filme de anime favorito, Kimi no Suizo Tabetai, que dixera, voulle facer un análise tamén por YouTube de paso, o vídeo está aí morto, o ficheiro salvado, por aí está. Basicamente dixera yo a un amigo, a Pablo, que tiña os primeiros vídeos, a facer o canal xuntos, fixémolo, simplemente pois, eso, que así sí que sentía como que me dosificaba máis o traballo, vaya. Ao final acabámoslo deixando, que non sexa nada do outro mundo, falome con el todo aquí que non haxa problemas, simplemente. O sea, xa tiñamos ideas distintas, eu como que tiña máis gana do proxecto, al menos, e foi como de deixámoslo, xa algún día o retomamos xuntos, pues, tamén, xa era cousa do momento, vaya. Ese filme que lexendache, cal é? Porque lexendache un filme en galego tamén así por se alguén o quere Suxereno ver. antes, Kimi no Suizo Tabetai, quero comer o teu páncreas, chamase. Teño aí nunha conta de subs que tiña que, joder, tío, que separarei cousas porque tiña aí demasiado proxecto descontuano. 3 cousas creo que teño por aí. Tiña outra pendente aí para sacar, pero o que pasa é que os lexendados estes que tiña como que me... A diferencia, unha das razóns tamén polas que me motivaba YouTube era poder ver como un feedback instantáneo, porque o filme sí que me... O sea, xa levou... a ver, non son... Era o primeiro que facía e levoume moitísimo tempo, seguramente a xente que se dedique máis, pois, xa ten unha habilidade de mecanografía impresionante, as miñas son limitadas, levou bastante tempo, despois vin que non tivo demasiada repercusión e foi como de... sabes? Claro. Como que me decepcionou un pouco e dixen, vale, se fago un vídeo de YouTube, non, polo menos un vídeo de YouTube non me levaría tanto tempo como lexendar un filme de 1 hora épico tendo que contrastar cousas e así. Claro. Que de todos os xeitos un vídeo de YouTube tamén pode levar moito Sí, tempo, pues claro, pero claro, hai vídeos entendo o que que poden dis. levar, sí. Claro, faláchenos un pouco desa experiencia de crear o primeiro vídeo a nivel, pois, máis de que falache cun amigo teu, con Pablo, que agora xa non está no canal, mas que os primeiros vídeos colaborache con el, e de como naceu esa idea, mas podes ou queres falarnos algo máis desa experiencia de crear o primeiro vídeo, se cadra, pois, noutro nivel como pode ser o técnico ou como foi, máis ou menos? Eu a nivel técnico, pois creo que pois, utilizaba un pouco de coñecementos que tiña, que non son demasiados, a día de hoxe os vídeos tamén están editados como podo, máis que como deberían. Sí, o sea, foi un proceso de documentación, de feito, creo que para ser o primeiro sí que está bastante ben documentado, porque foi entre dúas persoas, a día de hoxe algúns vídeos que fago eu só, creo que entre dúas persoas pois, sempre se pode chegar a máis, evidentemente. A nivel técnico, pois reutilicen de cousas que tiña feitas antes, porque eu teño vídeos por aí un culto que non deben ver a luz. Basicamente aproveiten de eso. Tiñas que, por algún especial, sacalos á luz. No. Claro, falabas de, por exemplo, esa recepción do YouTube que é máis inmediata con respecto a cando lexendas un filme e o subes. Tú que tal levas o momento de despois de publicar un vídeo? Home, sí que, non me obsesiono demasiado ca recepción, nalgúns casos sí, nalgúns sí que me frustra, mas non demasiado, digamos. É como de xa asumín desde o principio, dicía, eu vou abrir un canal sobre algo que é super específico, considero porque eu non vexo habitualmente tampouco tanta xente que fale en galego dos temas que falo na miña timeline en Twitter, por exemplo, é como que asumín que non ia ser aquí o máis viral do mundo. Dicía, bueno, se ten repercusión tena, se non, sabes? Sí que algúns vídeos teus tiveron bastante repercusión a nivel lusofonía, non? Sí, a ver, basicamente, a día de hoxe, quero dicir, o canal, creo que ten como xa 3.000 suscriptores só de un vídeo que é unha anécdota que conto sempre que basicamente teño unha serie de vídeos que son comparando a dobraxe portuguesa, galega e brasileira, e se podo poñer tamén o original en xaponés, se me dá o tempo, para shorts, TikTok e así. O vídeo de One Piece, por algún motivo, no, que é a presentación de Luffy, son un Monkey de Luffy, pois por motivo de que na dobraxe portuguesa decidiron cambiar o nome e traducir Monkey a macaco, decidiron traducirlo literalmente, os brasileiros chegan a
meterse ca dobraxe portuguesa. É un pouco as mesmas guerras de dobraxe que hai entre o español de Latinoamérica e o peninsular, pois un pouco mesmo, só que como hai tanta diferenza poblacional entre Brasil e Portugal, como que aí non é unha batalla, senón que son malleiras a Portugal. E diso alimento meu, pero, sabes, son suscripcións e visitas paldeiras, sabes, non hai xente que vai a ver outro vídeo, entón é como de, Mm. dame igual que ese vídeo teña medio billón de visitas as que teña, xa non me acordo canto tiña, porque ao principio ia vendo, mira, subiu mil máis, xa me da igual, porque prefiro que me ter 2000 suscripcións menos, 3000 suscripcións menos, se polo menos cada vídeo ten 3 comentarios, por exemplo, sabes? Mm. Falando de iso de chegar a moita xente, pouca xente, e de como che afecta todo iso, tamén, en xeral, fose polos números ou fose por algunha outra cuestión, tiveches nalgún momento unha crise de dicer, pois, quero deixar o YouTube, isto non é o meu, ou non me apetece continuar máis co canal? Non, sí que por momentos como que chegoume a vir a idea á cabeza, pero como idea aleatoria que nunca chegan a sentarme profundamente e dicir, e se o deixo? Foi como de, buah, pode ser que non tiña tanto, pero non, sabes, como, pode ser que sí que pensara baixar o ritmo, como de, subir menos, pero sempre me gustaría ter aí como un sitio onde coller e que se me ocorra unha idea, e ainda que sexa un vídeo cada 5 meses, pero subir, sabes? Hmm. Pode ser que ese punto sí, pero E centrándonos máis no canal ou nos vídeos en concreto, cal é o teu proceso de creación? Sí que son un pouco de que se me ocorre unha idea e tirar pa diante, algunhas das fotos, teño guións aí a medias de vídeos. Basicamente eso, primeiro corresme unha idea, como eu non uso a cámara, pois o que fago é escribir un Word con palabras chave e tal, porque eu escribo, literalmente escribo todo o que teño pensado de dicir, o que pasa é que despois non o leo. Son así de especial eu, como que escribo todo, pero despois hai veces que se me ocorre algo por medio e poño, como vai indo. Despois limpo todo o audio, poño os avatares e tal, porque eso é algo que sí que me gusta a min, de ver, porque hai xente que noto que sí que non lle gusta, que me diga, cando posa a cámara e tal, como se eso fose un paso adiante, é que a min gustame o do sistema dos avatares, hai moitos canais que sigo que o usan, é como de, entendo que esa xente cando me dio de cando posa a cámara é porque lle parece que sería mellorar, Mm. pa min non o sería, ou seja, Se cadra non están acostumades a ese claro, formato. claro, é iso. Eu como estou acostumado, pois iso, que o vexo habitualmente, é como que non me parece peor. Mm. E como te documentas para eses vídeos? Algúns vídeos sí que son, por exemplo, os vídeos máis curtos normalmente son pues, tirar para diante do que xa saen, e noutros que son máis interesantes, porque algo que sí que dixera é que eu inspirarame moito por os que vídeos que non son fichas, como ti dixías, mas ao final sí que acaben facendo bastantes vídeos ficha, porque dixen eu, é que os vídeos falando tamén desto das visitas, sí que os vídeos que son análisis teñen moitísimas menos visitas. O de Shingeki sí que tivo, pero porque era o primeiro, porque saías ti, que da visitas, xe subes, rendibilizando Tamén porque amizades. Shingeki é un anime que se cadra ten máis Claro, popularidade. claro, porque por eso, sí. No. Foi un pouco porque era o primeiro, entón o primeiro todo o mundo faiche máis, que está ben, eso, que darlle pulo aos canais que comezan, despois a xente lle gusta que quede, senón, pois, xa está, evidentemente. Por exemplo, outro que teño que subira o ano pasado de Given, que creo que subir, non sei se subira polo mes do Orgullo, xusto cadrara, pode ser que non, porque tamén é como o anime máis mainstream dentro dos animes LGBT. Sí, actualmente sí que diría que é o anime máis mainstream nese sentido, está moi ben, é unha obra de arte, o vídeo creo que morreu con 13 visitas aí, sabes? Cando te das conta que eses vídeos non teñen tanta repercusión, e que son fichas, pois sí que a xente que lle podían interesar. Contando tamén co que che dixen de que sí que a xente, que me parece que no ámbito así galego non está tan extendido, entón pois a xente prefire ver unha ficha de mira, este anime é isto vas a encontrar isto, a unha análise de algo que non viu. Claro. Dentro disto, non sei se o consideras como unha cousa negativa de Lilium, ese non chegar con esas análises, ou se algo que che importa menos ou que es máis neutral, pero sí que ia preguntarche arredor de cousas boas e malas que ten Lilium. Pois sí, un pouco que dicías, porque a intención principal deses vídeos de opinión non deixa de ser tamén, bueno, non intención, mas algo que sí que me gustaría é
como que houvese un debate, sabes? Como a persoa me dixes, pois isto non o vexo así, isto, ou parece que estás moi ben neste punto, sí que me parece iso moito máis interesante o que che dixe, que haxe xente brasileira que me entre que non me diga nada, ou moi bo vídeo. Sabes, sí que me interesaría ler a puntos que se me din non, que non estou de acordo contigo nesto, pois pareceríame super interesante e creo que me axudaría a mellorar a hora de poder analizar obras e así. E cousas boas que che truxo? Pois creo que sí que a mentalidade de "Buah, isto pode servir para un vídeo", sí que me axudou moito nalgúns estar lendo ou estar vendo un capítulo e detallar todo, de fixarme máis na cámara que está enfocando, bueno, non enfocando, non sei se é termo moi correcto enfocar para deseños animados, mas eso, que está usando, que recursos están aparecendo, que non, e no, a nivel de composición do vídeo tamén, sí que creo que me axudou moitísimo a poder analizar. E a nivel técnico, que programa usas para editar? Son moi cutre de dicilo, creo que se nota, non fai falta, non fai falta que o aclareo aquí. Uso Wondershare Filmora, claro, parece a cousa máis básica do mundo, e intentei usar o DaVinci Resolve, primeira vez crasheoume, segunda non entendía, terceira crasheoume outra vez, así que dixen, mira, non, sinais do destino. Sí que teño visto xente que edita co Filmora que non lle quedan cousas tan cutres, así que supoño que de aí poderán sacar eu cousas. Sí, a ver, ao final, aínda que teñas un programa super complicado ou super profesional, depende de se o sabes usar ou non, Sí, porque claro, alguén cun programa moito máis fácil pode facer cousas sí. moito máis vistosas ou que teñan moito máis sentido, porque ás veces non é cuestión de facer como 1000 transicións, 1000 efectos, senón de que sexa interesante o que contas e saber aproveitar as ferramentas que tes, non? E a nivel de grabación, ti sí que é certo que non, polo xeral, sí que tes algún vídeo grabándote tú, mas que xa non elementos utilizas, que tamén podes falar deses vídeos que falas directamente á cámara, aínda que son os menos, pero tamén que elementos utilizas. Realmente nos dous casos uso o teléfono, porque creo que no vídeo, creo que teño dous, pode ser, non sei, que teño falando a cámara do teléfono, sí que creo que me fai bastante apaño de se ben. Para gravar sí que tamén utilizo o micro do teléfono, gustaríame si ter un micro, mas de momento non dan os recursos, porque sí que é algo que nota a calidade, como que non, creo que non se escuita polo xeral demasiado mal, mas faime efectos super raros que despois vexo analizando, por exemplo, popeo ou faime uns fade-ins a hora de falar, que ás veces teño que repetilo porque se fajo un corte, comezo a dicindo non sei en que, pois ese po teléfono non existe. É como que fai uns fade-ins, fade-outs super raros que non entendo. Problemáticas cos equipos que nos pasa a todo o mundo que ninguén entendemos. Sí, sí, sí. Pero neste apartado do equipo, aínda que non sexa equipo, sí que me parece interesante no teu canal, se queres falar un pouco de como é iso de que tú non apareces en cámara e desas imaxes que pos en vez de estar falando tú visualmente. Claro, basicamente reutilizo os avatares da miña personaxe favorita do meu videoxogo favorito, de The War Is With You, que é Neku Sakuraba, e reutilizo os propios sprites que ten no videoxogo, que eso é algo que me fai moita xente. Encantaríame saber deseñar e poder enjadir máis expresións faciais e así. Non sei deseñar, teño habilidades nulas, son o que hai. Sí que ás veces noto que precisamente por eso pode ser que estea un pouco limitado en algunhas cousas, porque ás veces diré, estaría ben ter esta expresión facial ou tal, mas tampouco creo que sexa que me arruinase demasiado algún vídeo ou así. Claro. E nisto de deseñar sí que é certo que é algo que poderías aprender nalgún momento se tes tempo e Sí. paciencia, pero xa que non aprendeches a deseñar, podes dicirnos algunhas outras cousas que sí aprenderas co canal, algo que melloraras, algún truco que nos poidas dar? A hora de editar, creo que paso o tempo que dixen primeiro, a hora de analizar e tal, e despois a hora de editar, sí que creo que deixen de ser un pouco cutre cos recursos usados, porque antes se podía forrar descargar unha foto que por e tal,
aforrado. Agora sí que creo que eso, baixo bastantes vídeos que por, intento máis que o vídeo teña o máximo posible que ver, se, por exemplo, no último vídeo, por exemplo, no, penúltimo vídeo que sacara era do Valkyria Chronicles, que é un xogo táctico de guerra que no momento que falaba das distintas clases que hai, tipo os soldados que fan isto, os que fan isto, pois fun buscando anacos concretos de cada un nun gameplay de 5 horas, mirando a ver onde sai, a ver onde sai. Eso ao principio non o facía. Puña un gameplay xeral e xa me estive imaginando o segundo che diga. Claro. Moitas grazas por esta entrevista. A min fíxeseme como moi guai poder entrevistarche e poder estar aquí contigo nestas canles cruzadas, mas agora chega a pregunta final, que é, como estas son canles cruzadas, entrevistas cruzadas, a quen che gustaría entrevistar? Pois eu gostaría de entrevistar a